Grazas, presidenta. Bo día a todas e a todos. Como non iba a ser de outro xeito, imos a apoiar a moción presentada polo PSOE, porque consideramos que o problema do tratamento das augas residuais é un problema de grande magnitude ambiental e unha gran responsabilidade da propia Administración polas repercusións medioambientais de saúde, económicas e laborais. E sí, concordamos cos puntos presentados, tamén sabemos que se fixo un esforzo non considerable para adecuarse á normativa europea, que todavía sigue pendente, non? No último pleno tivemos a intervención da conselleira que nos fixo unha chega, unha información sobre o número total de depuradoras e aquelas tamén que estaban ubicadas nas Rías Galegas, non? Que son centros de producción económica, sobre todo polas actividades marisqueiras e pesqueiras, e tamén pola calidad da propia auga. Mas todavía quedan moito traballo por recorrer. De feito, Galiza sempre vai a cola do conxunto do Estado e tamén da Unión Europea. Tamén se nos dice que a maioría das aglomeracións maiores de 15.000 habitantes pues está o 100% coberto e que nos fala tamén dun porcentaxe de augas en suposto bo estado. Mas este tipo de información é incompleta porque se nos ten que facer outro tipo de achegas como se atopan as condicións reais neste tipo de saneamento. E si existe unha realidade onde dous terzos das propias depuradoras funcionan mal, non? Tamén é certo que debemos contar con outro hándicap, unha peculiaridade da nosa terra, non? Que é a poboación dispersa, non? Porque tamén moitos pozos negros e fosas sépticas pois, teñen unha captación das aguas residuais domésticas e non só no medio rural, sino tamén no ámbito urbano. E tamén moitas augas non pasan pola propia edad ou as depuradoras, como dixemos antes, non son capaces de procesar, non? Todo este caudal. Si que é certo que Galiza se atopaba hai uns anos, no 2009, como a última comunidade con un porcentaxe de fogares do Estado que estaban conectados a redes públicas de abastecemento. E falamos de moitos millóns de euros, non? Investidos, moitos millóns de fondos europeos, co suposto obxectivo de acometer o saneamento real das rías, non? Se mostra unha xestión indebida e temos o feito, non? A propia contaminación das rías, a construción de redes unitarias que contaminan as augas pluviais ou misturalas con augas residuais, un conxunto de depuradoras deficitarias, cando non inoperativas, ausencia de interconexións que permiten trasvasar agua contaminada nunha depuradora a outras en caso de avería, ausencia total de predepuración de augas industriais, a falta de mantemento das redes xenerais, os erros na instalación de colectores e as avarías nos bombeos. Non parecen maneiras, dende logo, de conseguir melloras. E despois, a propia privatización do saneamento e do abastecemento das augas municipais, modelo de liberalización dos servicios públicos que tanto agosta neste país, que provoca que concellos e a propia administración pública se desentendan das súas obrigas e que as empresas concesionarias incumpran os seus contratos en materia de construcción de infraestructuras e canalizacións ou aposta en funcionamento de fases de depuración, como pode ser o tratamento terciario bacterolóxico instalado, como un exemplo foi na Edar de Cangas. Os obxectivos economicistas que marcan a empresa privada se traducen en falta de inversións e mantenemento, en inoperatividade puntual de sistemas de bombeo e depuración de aguas residuais, que especialmente cando chove non son capaces de facer esta función, non diluíndose dun xeito oculto e unha vez máis verten no propio medio acuático ou mariño. E xa non falemos de escándalos, como acontecido ano pasado, o descubrimento en Ferrol, que a propia depuradora, que tiña anomalías de construción, non depuraba e, inda por riba, cobraba o tributo, non? Evidentemente, concordamos coa derrogación dos novos tributos de legislación de augas. Ou problemas de desinfección atopados, non? En agua, nas propias estacións, como acontecía en Sada, ou no Concello de Sedeira, con problemas de bombeamento, ou a propia Edar de Santiago, non? Donde a 50% da auga volve o río sen depurar. E xa non falemos sempre das ameazas coas multas da Unión Europea por non cumprir a propia normativa. E xa non falemos de as excusas que, como unha historia interminable, non? De falta de compromiso da propia Xunta, por exemplo, coa depuradora dos Praceres na ría de Pontevedra, que xa non é só un problema de contaminación
pois aquí estamos falando tamén de miles de persoas que teñen unha fonte de ingresos que extraen directamente da propia ría. E tamén da revisión, non, que supón as obras realizadas hai máis de 20 anos que necesitan renovación, tecnoloxías de depuración que xa están obsoletas, saneamentos en momentos de choiva, que en moitos casos non funcionan. Evidentemente, debemos buscar un modelo alternativo baseado na instalación de estacións depuradoras de escala sustentable, espalladas territorialmente polos emprazamentos máis axeitados e respetando as distancias mínimas de casas fixadas por lei, que, por exemplo, a depuradora de Pontevedra non cumpre. E, sobre todo, que pedimos, aparte dos puntos presentados, colaboración e cooperación para que todas as administracións teñan este tipo de información e a podan aportar á cidadanía. Moitas gracias.